Son Felipe Labrada, é a segunda vez que me presento como candidato á alcaldía por o Concello do Corgo, pero, bueno, teño experiencia como concejal desde o ano 87, e teniente alcalde, pois, 24 anos. Pois, agora queremos seguir co traballo que na outra legislatura empezamos a facer, que compramos o Castro de Castrillón para promocionar a Vía Cuni, compramos unha finca de 5 hectáreas onde creemos para temas de viviendas sociais, para unha residencia, para un terreno dotacional. Queríamos tamén cambiar a Casa do Concello para en torno ao centro médico para ir creando un núcleo. Estamos tamén aí no tema de crear unha pista de pádel, un gimnasio, estar ao lado da xente maior con servicios sociais, que, pois, dado que temos unha población envellecida, que temos o servicio de madrugadores, do cal que temos que seguir mantendo. Temos que poñer a funcionar un camión que compramos con un punto limpio móvil, do cal iremos poñendo por todas as parroquias, e a ampliación do polígono que xa se está traballando xunto con Xastur para a ampliación do polígono.